Mirei, o que estades vendo neses muros é a entrada ao castro de Garfián. Garfián pertenece ao Concello de Beariz, e Garfián é o pueblo que temos aí abaixo, o pobo actual, pero fai 2400 anos, me comentaba agora, un veciño daqui que ademais é o director deste traballo de arqueoloxía, había xa xente vivindo aquí. Mirad, eu estou no que sería a muralla do castro, claro, vemos un muro por aí, un desnivel considerable, os castros normalmente estaban no alto, daban control do territorio, pero a isto tendríamos que añadir mínimo 2 metros máis de pedra, cachotería, para protexer o que houbera aquí dentro. É un castro, curiosamente, no que non apareceu construcións de haber unha vida permanente. Hai hipótesis sobre as que se está traballando, me comentaba este home, en diferentes etapas. Pero que, hasta incluso, que se fora para estabular gando, que se fora... Mira, donde estades vendo ahora, eso sería unha lareira, un fogar donde se plantaba lume. Daí se sacaron unhas mostras, se someteu a esas pruebas que fan os arqueólogos, falan de 400 anos antes de Cristo, 2400 anos, e aí había uns tipos plantando lume. É apasionante, sobre todo cando encontras xente que che explica os restos que van encontrando, que para nós son pedras sin sentido, ou o que queda de pedras, porque tamén cando facía falta, cando isto quedou, deixou de ter utilidade, deixou de ter xente, aquelo se foron desmontando, e se ibas facer unha casa lá adiante, pois se viña aquí que mirar, se desmontaba, e se levaba a pedra para outro lado, se tías que facer un muro. E este traballo que se leva, non sei se 2 ou 3 campañas, pois vai ampliándose e buscando, facendo calicatas para descubrir as dimensións do castro, que había no castro, etcétera, etcétera. Mirad, aquí hai outra parte tamén da muralla, e de lugares, o sea, donde estaba xente neste lugar. Este está en Garfián. Un día destes creo que, bueno, se van poñer carteles e tal, agora que xa se ven cousas, sí, e a mí me gusta moito descubrir estes lugares. Sí. Bueno, porque cheguei eu aquí, eu xa fai un par de anos, anduve por aquí cheirando, a ver se encontraba o castro, claro, todo isto era maleza, broza, que non se miraba nada. Pero outro día hai unha rapaza aquí en Beariz que se merece todo, unha gran divulgadora, Mariluz Rodríguez, colleu e puxo fotos. E dixe, a Mariluz acaba de descubrir o tesoro do castro de Garfián. E dixen, vou ir alá, vouche a facer fotos e non sei que. Pero creo que a primeira persona que meteu ao menos na rede social de Facebook o castro de Garfián foi ela, o mérito dela. Eu aquí vim de cheirador. Vos deixo. Gracias. Hasta logo.